Son Néstor Rego, son deputado e portavoz do BNG no Congreso. Tiven a inmensa honra de ser a voz da Galiza en Madrid, a persoa que lle deu visibilidade ao noso país ao longo destes 4 anos e medio, que levou ali os problemas de Galiza e as solucións que precisa. Mas é verdade que este foi realmente un traballo colectivo, non? Un traballo que só foi posible polo compromiso de millares de persoas ao longo e largo do noso país, pola extraordinaria militancia que ten o Bloque Nacionalista Galego, todas esas persoas implicadas na realidade social, que participan das entidades, das organizacións, que coñecen os problemas e que saben cales son as solucións. Realmente ese foi o inmenso equipo do BNG no Congreso ao longo destes anos. O BNG cumpriu aquilo que se comprometeu de estar ali para defender os intereses de Galiza e da maioría social do noso país, das clases populares, de impulsar políticas sociais avanzadas, de frear a dereita e a ultradereita, pero tamén creemos que hai moito que quedou polo camiño, particularmente polos incumprimentos dos partidos que conformaron o goberno ao longo destes anos, e, por tanto, hai que continuar ese traballo e facelo a poder ser, estamos convencidos de que iso que vai acontecer, con máis forza, cunha representación moito, moito maior. A única candidatura soberana que non responde a ningún outra directriz que non sexa do povo galego. O resto son candidaturas de forzas estatais que, ademais, xa temos comprobado históricamente tamén estes 4 anos como a hora da verdade pois actúan o ditado do que lle mandan as súas direccións en Madrid. O BNG é a única que, tendo como único referente os intereses do povo galego, é coherente a hora de decir, facer, votar sempre o mesmo aquí en Madrid, porque o noso obxectivo é que o povo galego mellore a súa calidad de vida e benestar e que Galiza tamén como nación teña máis capacidade política para defender os seus intereses. O BNG é a única forza política que garante realmente que o noso país estea representado, tamén a única que con coherencia defendeu políticas sociais avanzadas, defendeu a recuperación de dereitos sociais, por exemplo, en materia laboral, co impulso a derrogación da reforma laboral do Partido Popular, que finalmente frustrou o goberno do PSOE e Podemos, ou con políticas en relación coas pensións para recuperar a idade de xubilación, para incrementar as pensións mínimas e non contributivas, con políticas tamén de avances en dereitos feministas do colectivo LGTBI ou en dereitos democráticos, por exemplo, coas nosas propostas en relación coa Lei de Memoria Democrática para acabar coa impunidade do franquismo. E tamén porque o voto BNG, que ten ese valor de defensa do noso país por encima de todo e de políticas sociais avanzadas, é unha posición que vai contribuir a fechar o paso á dereita e á ultradereita, como xa fixemos, por certo, hai 4 anos na investidura. Cantos máis diputados e diputadas teña o BNG, máis defendido vai estar este país, pero tamén máis posibilidades teremos de impulsar políticas avanzadas e de frear o paso a esa dereita ultra e a ultradereita que van tan na man últimamente, non?